Boas. Hoxe estamos en Ribeira. Imos participar na carreira popular Santo Xé de Ribeira. Como xa vedes, fai algo de aire. Percorrido de 10 km. O obxectivo será intentar facelo entre 36 e 37. A ver se damos conseguido e a ver que posto quedamos tamén para a clasificación do circuito, que esta xa é a segunda das probas. Na primeira non puiden asistir, así que agora teño que participar nas tres que restan. Vamos puñarnos a cantar e a ver que tal sai. Que se estaba na playa. Muito aire. Sinto que recorruso a mil gavame por trás. Último quilómetro. Tenho que recorrer a 37 ou así. Bye.
aquí o que foi a carreira popular Santa Uxía de Ribeira. En canto ao meu resultado, acabei 31º e 8º da categoría, con un tempo de 37.07 minutos. Na clasificación do circuito, ainda non está actualizada, pero máis ou menos estarei polo 6º lugar. Moito máis adiante, non creo, porque xa hai moito nivel. Quería facer a prova entre 36 e 37 minutos, pero penso que o vento impedeu-me lograrlo, xa que, sobre todo na segunda volta, a dirección Coroso era bastante molesto. Ainda así, as sensacións foron bastante boas. En canto a organización, ben, había voluntarios nos cruces e puntos conflictivos, avituallamento intermedio con auga e, ao final, como viste no vídeo, moi completo. Ademais, duchas en dous sitios. De agasallo dernos esta camiseta técnica. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas provas. E xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.